Bos días, hoxe é día 18 de agosto. Acabo de chegar ao albergue de Miño. Fixen unha etapa corta de 10 kilómetros porque, bueno, vou pouco a pouco, tampouco quero morrer no intento. Ademais, debo de ter unha pequeniña rotura na parte de abaixo do muslo pola parte de atrás da perna esquerda. Bueno, a etapa foi dura ao principio porque saír de Pontedeume chegoulle ben. Ten un ascenso de uns 2 kilómetros que tira do peito. E despois xa o camiño xa vai levando hacia Miño por monte, por carreteras secundarias. E o tema é que cando sales a unha nova urbanización e o campo de golf xa non atopas ningún sinal, pero bueno, é tirar todo para baixo e xa chegas a Miño. Onte quedoume decir algo sobre o albergue de Pontedeume, que o seguinte, unha vila como Pontedeume, e se queremos que o camiño sexa algo bo para todos, pois debería de dar unos medios xustos á xente que fai o camiño, porque, bueno, hai xente que venden de Ferrol, outros chegamos de Neda, e o albergue en realidad non recolle o que necesita ter unha persona que ven facendo camiño e que bota pois de 3 a 5 horas andando. Simplemente hai unhas literas e 2 baños que non chegan a nada. Entonces deberíanse de cuestionar a maneira de facer un albergue axeitado ás necesidades do peregrino. Xa sei que non vimos de hotel, non vimos cos medios que vimos, pero bueno, un pouco de cuidado deberían de ter a hora de poder descansar. Esta etapa a xente que para en Pontedeume vai directamente hacia Betanzos, eu farei no mañán. E nada máis, agora vou a dar unha volta porque hasta unha non abren o albergue, son as 10:30 e vou ir a tomar algo e nada máis. Despois xa a noite, pois mellor fago unha pequeniña crónica do día ou se non xa ata mañá. E bueno, vamos ben dentro do que cabe. Hoxe tiroume un pouco o ombro dereito e nada, e vamos a relaxarnos ata aquí. Bueno, pois veña, ata logo, chao, chao.